inicio da ruta, estamos na Casa de Repil, estamos justamente na fronteira entre os concellos da Pobra do Brollón e Monforte de Lemos, e estamos aquí pois, por un motivo concreto, non? O sea, nos levamos a dúas campañas de excavación neste lugar, e o que atopamos pois, é un espazo doméstico pois, eso, de calquera casa campesiña da Galicia tradicional, tanto o edificio como a cultura material que atopamos, pois, eso, potas, culleres, garfos, coitelos, paraugas, botellas de viño, esa cultura material que nos indica ese espacio doméstico, non? Unha casa construída por esta parella de personas que vemos aquí, e despois incluso ver como ese espacio doméstico nun momento dado, un día concreto, de abril de 1949 a unha hora concreta, pois se converte ese espacio doméstico pois, nun espacio de traxedia, nun espacio que vai marcar incluso a historia de Galicia, vale? Porque estamos no lugar onde, no escenario desta batalla de Repil que marca o inicio da fin da guerrilla en Galicia. O 20 de abril de 1949, ás 3 da tarde, este lugar é rodeado pola Guardia Civil. Nesta casa atópanse 4 guerrilleiros, e na casa do Pericallo, que está un pouquiño máis para baixo, atópase o seu líder, non? Hai un intercambio de disparos, e finalmente, pois, bueno, varios dos guerrilleros resultan mortos, excepto un que consigue escapar, e outro que, bueno, que consigue sobrevivir tamén en extrañas circunstancias, non? Consideramos que tanto as testemunhas como o documento escrito pois non é nunca totalmente obxectivo, entón por iso decidimos emprender as excavacións arqueolóxicas, para ver se a través da arqueoloxía, a través dos obxectos, éramos quen de reconstruir o que pasou aquí de un xeito, digamos, imparcial. Non? E iso, bueno, pois un poquinho o que vamos ir descubrindo ao longo desta visita. Estamos no limiar desta porta, non? Que é un dos lugares pois, máis traumáticos da reconstrucción dos feitos daquel día, non? Porque aquí sí que temos por seguro que é un lugar de morte, non? Aquí, cando os guerrilleiros, sabéndose rodeados, intentan abandonar a casa, exactamente no lugar onde estou eu, son abatidos, non? Cara lá habería un destacamento da Guardia Civil que empeza a disparar contra eles, e aquí o que temos atopado arqueolóxicamente, vedes no chan estes dous casquillos de bala, que sabemos, bueno, pues que un casquillo de bala de 9 milímetros, dunha arma curta, dunha arma de man, é dicir, dunha pistola, non dun fusil, e estes dous tiros seguramente se corresponden cos dous tiros de graza, non? Nos que un número da Guardia Civil achegouse ao corpo de dous guerrilleiros que estaban no chan, mortos ou non, pero para asegurarse de que efectivamente aquí quedaran, pois dá pum e pum dous tiros para acabar coa súa vida. Non todos os guerrilleiros aquel día correron a mesma sorte, falamos destes dous que morreron, pero temos a Fermín Lada Segura, que foi un supervivinte desta batalla, e tamén a arqueoloxía permítenos, en certa forma, recuperar a dirección pola que él conseguiu fuxir desta casa. Non? Gracias aos tiros, gracias aos casquillos que fomos atopando, pois podemos máis ou menos seguir esa liña de fuxida, e entón, durante este roteiro, é o que vamos facer. Vamos conectar Repil coa parroquia de Cereixa, que é o lugar onde él por fin chega. Estamos, digamos, na última etapa desta fuxida do Segura, logo o roteiro pois, continúa ao longo da parroquia de Cereixa, descubriremos moitísimas máis cousas, pero a historia do Segura, de Fermín Lada Segura, remata neste lugar. Non? Neste lugar no que estamos, é o lugar no que él, tras a súa fuxida, recordemos eso, pois, cun disparo que lle destrozou a mandíbula, despois de vaciar o cargador, ferido, chega ata a parroquia de Cereixa e pide auxilio nesta casa. Non exactamente nesta casa, senón noutra casa que estaba situada nesta parcela. El peta a porta e pide axuda. Non? A casa tiña unha particularidade, era a casa do cura. E o cura tiña unha particularidade. O cura era un home que se chamaba Don Plácido, era unha destas persoas que sempre estaba para axudar a súa comunidade, para axudar os veciños que máis o necesitaran. E no fondo, o que se atopou na porta pois, era un veciño que necesitaba axuda. E deulla, non? E a partir daqui, pois, enxergamos unha das historias, eu creo, máis interesantes deste roteiro, que é a do cura que axuda ao guerrilleiro. A partir daí, pois, isto ten unhas consecuencias para Don Plácido, por suposto, e a vida do Segura continúa, e, bueno, deso, para descubrir un poquinho máis, no roteiro, pois, contaremos que acontece co Segura despois de marchar da casa do cura. E agora o que vamos é ir coñecendo outros persoeiros, outros veciños anónimos ou menos anónimos da parroquia de Cereixa, pretéritos ou presentes, e o que vamos facer literalmente é abrirvos a todos a porta desta parroquia.
Estamos na igrexa parroquial de Cereixa, unha igrexa construída en 1802. É interesante ver como, bueno, non todos os persoeiros dos que vamos falar ao longo da visita son veciños de Cereixa. Aquí vamos falar de San Lourenzo, que non era daqui, pero que ten moita importancia dentro da vida da parroquia, non? Nos falando coa xente maior, sobre todo da parroquia, pois xente como Rigueiro, xente como Manuela, o que nos comentaban era que o San Lourenzo non era da igrexa, senón que San Lourenzo era do castro. A San Lourenzo contábannos, non? Viñeron un día os curas e o levaron dende o castro ata a igrexa, quitárono do seu sitio. Entón, bueno, San Lourenzo evidentemente non estaba moi a gusto, moi cómodo con esa mudanza. E que facía San Lourenzo? Pois San Lourenzo escapaba polas noites e volvía para o castro, non? Había toda unha serie de rituais relacionados con San Lourenzo e coa auga, non? Incluso hai a historia pois dunha romería que se facía dedicada a San Lourenzo, pero deso vamos falarse no castro. Pois estamos xa na última etapa deste roteiro, estamos no castro de San Lourenzo, un castro pois, que bueno, ten unha ocupación castresa, unha ocupación romana, como é habitual, e despois a excepcionalidade que temos aquí é que tamén ten unha ocupación medieval e moderna, non? Esa ocupación ten que ver con este edificio que temos aquí, que este edificio é unha iglesia, un templo, unha capela, é o que nos relaciona esa figura de San Lourenzo que víamos antes, non? Que os veciños dicían que non era da igrexa, que viña do castro. Entón, o que vemos no fondo é como detrás de toda esa lenda, de todo ese universo lendario, pois había unha evidencia arqueolóxica. E entón, empezamos a escavar aquí, saínos este edificio, asociado a material medieval, material moderno, e de inicio pensamos que é a capela, non? Pouco a pouco vemos que o tamaño do edificio pois trascende o que sería unha capela pois para vir un día o ano a facerlle a festa ao San Lourenzo, entón a partir de aí empezan os misterios, non? Precisamente para coñecer todos estes misterios, non, que agocha este edificio, todas esas interpretación, queremos convidarvos a que fagades este roteiro con nós, non? O que fixemos hoxe, este pequeno vídeo, esta pequena introdución, coñecemos varios dos persoeiros, dos que falaremos ao longo do roteiro, os guerrilleiros, en concreto Fermín Lada Segura, o cura Don Plácido, falamos tamén dese San Lourenzo, pero Cereixa ten moitos máis persoeiros que queremos compartir con vos. Cada un destes persoeiros pois nos vai dar a súa perspectiva, unha peza dun puzzle desta historia cultural de Cereixa e o que queremos é darlle forma con todos vos. Ay la la, ay la lelo, ay la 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 la. Ay la la, ay la lelo, ay la la la. Ay la la, ay la lelo, ay la la la.